Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal, saúdos, moi boas tardes, señores e señores. Imos ca información neste primeiro informativo da Radio Televisión de Cerceda do ano xoves día 2 de xaneiro de 2025. Hoxe falaremosles da cabalgata de Reis que queda pendente aínda neste Nadal e que vai a ser este próximo domingo, día 5. Repasaremos cal será o seu percorrido por gran parte do concello. Recordamos tamén e falamos de grandes inversións para Cerceda, como é que os grupos Naturgy, Repsol e Reganosa manteñen na súa folla de ruta a posta en marcha de dúas plantas na que investirán de inicio 216 millóns de euros en Cerceda. Por outra parte, tamén rematábamos o ano ca noticia de que o Roxo será campo de adestramentos para o Mundial 2030, que o Día das Letras Galegas do ano, neste ano que estamos, de 2025, se dedicará a cantareiras e poesía oral personificada, entre outras, a dúas mulleres de Cerceda. Tamén estas últimas semanas se colocaban 2 radares pedagóxicos na Silva. O día 8, que ven, a próxima semana comenzarán as clases de costura na Silva. Este mes tamén se pode pasar a ITV de Turismos aquí en Cerceda e o Concello dispón de un servicio de WhatsApp municipal. Estamos nos últimos días para anotarse o programa de termalismo do Inserso. En canto tempo, para a partir xa de mañán venres, hai un cambio de tempo e xa teremos nubes con posibles precipitacións. Este próximo domingo, día 5 de xaneiro, víspera de Reis, os Reis Magos de Oriente volverán a estar en Cerceda un ano máis. E o Concello organizoulles unha cabalgata para que, acompañados pola Policía Municipal e Protección Civil, percorran gran parte do Concello o domingo 5 pola tarde. Comenzarán ás 4 da tarde e, en este caso, imos a repasar os horarios máis ou menos axustados polos que pasarán os Reis Magos por o Concello e os lugares nos que pararán. Por exemplo, sairán ás 4 da tarde, pero ás 4:15 da tarde farán parada no Parque Infantil da Lousa, en Encrobas. Logo, ás 16:40, ás 5 menos 20, farán parada no Xalo, no parque. Logo, ás 5 da tarde, tamén pararán, en este caso, en Meirama, ás 5 da tarde, no área recreativa, mellor dito, pararán en Meirama, no campo da feira da festa de Meirama. Ás 5:20 pararán nos campos de Alga e na Baixa de Cerceda. Ás 6 menos 20, ás 17:40, estarán no campo da festa de Queixas. Ás 6 da tarde no cruce de Xesteda, ás 6:20 no adro de Rodís a carón da igrexa, ás 7 menos 20, ás 18:40 no campo da Feira da Silva, ás 7 da tarde en San Vicenzo, ás 7:20 no campo da Feira de Cerceda e logo xa se dirixirán ao Auditorio Municipal, donde ás 7:30 da tarde está previsto que reciban os nenos que alí o desexen, pero ademais tamén haberá chocolatada. Ese será o percorrido que farán os Reis Magos, horarios aproximados para que tomen referencia e se acheguen a donde lles veña mellor. Camemos agora totalmente de tema. Falamos de grandes inversións no noso Concello que está previsto xa que empecen a fructificar a partir deste ano, 2025. Naturgy, Repsol e Reganosa manteñen a súa folla de ruta na posta en marcha de dúas plantas na que invertirán de inicio 216 millóns de euros. As obras de desmantelamento da antigua central térmica de Cerceda xa se atopan rematadas na súa recta final tras 4 anos de traballos que incluíron, entre moitas cousas grandes, demolicións. Pois ben, no seu día, Naturgy xa valorou en 13,9 millóns de euros esta demolición. A maior parte dos proxectos industriais deben agora determinar o futuro mapa económico e laboral de Cerceda, pero tamén da comarca de Ordes. A espera de ver como distribuyen os fondos Next Generation en Bruselas, outras iniciativas son os 2 parques eólicos promovidos
por Naturgy en Cerceda, que están, como outros moitos en Galicia, paralizados de momento polos xuzgados. Entre as iniciativas que teñen luz verde para continuar cas futuras plantas ou para continuar co futuro son as plantas de hidróxeno verde e de biometano, tamén coñecida como biogás. Naturgy, Reganosa e Repsol xa teñen perfilados e moi avanzados os plans de traballo iniciais para estas dúas instalacións en Cerceda. A planta enerxética hidráulica reversible de Coventina Renovables tamén xa está en fases de tramitación. A factoría de hidróxeno verde irá ubicada nos terreos da antigua térmica e terá unha potencia inicial de 30 megavatios, pero se poderá aumentar ata 200. Eso sí, incrementando tamén a inversión dende os 70 millóns iniciais ata os 300 millóns. Está previsto que en Encrobas, na Lousa, se produzca máis de 4.000 toneladas de hidróxeno renovable ao ano nunha primeira fase e alcanzaría as 30.000 cando a instalación este en pleno rendemento. En canto ao biometano, o biogás se trata de un proxecto promovido tamén por Naturgy, Repsol e Reganosa en Cerceda, co apoio administrativo que impulsa a Xunta de Galicia, todos eles contando con fondos europeos Next Generation a través de o Goberno de España. Insistimos tamén sobre a transición xusta. Executaránse o aproveitamento de excedentes de purins procedentes de bovinos, porcinos e avícolas das granxas galegas, uns residuos que irán mezclados coa fracción orgánica de recollida separada e de restos industriais orgánicos do sector agroalimentario para a produción de enerxía renovable, un obxectivo de reducir en 500.000 toneladas ao ano as emisións de dióxido de carbono. Esta futura instalacións de Cerceda de xeración de enerxía a través do purín e outros residuos orgánicos irá emplazada tamén nos terreos da antigua central térmica de Meirama e conta co apoio de 5 centros de pretratamento de residuos ubicados nas provincias da Coruña e de Lugo. Na primeira fase, das 3 multinacionais invertirán 146 millóns de euros e xerarán 600 postos de traballo entre directos e indirectos, a maioría deles en Cerceda. Pero non todos son boas noticias na economía circular futura de Cerceda, sobre todo no concerninte a eólica, os dous parques eólicos previstos precisamente neses terreos da antigua térmica, donde o Concello tamén quere habilitar un polígono industrial de 580.000 metros cadrados, foron freados en seco polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, como sucede con outros proxectos que hai por toda Galicia. Decir que en este caso o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, amosouse esperanzado en que as paralizacións dos dous futuros parques eólicos promovidos por Naturgy queden finalmente desbloqueados e podan levarse a cabo. Segundo o alcalde de Cerceda, teñen que liderar o futuro da economía circular e da transición ecolóxica de Galicia. Cerceda ten un gran potencial, di o alcalde, para impulsar proxectos vencellados á industria verde e pon como exemplo de sostenibilidade e equilibrio do polígono industrial de Cerceda no Acevedo, onde cohabita con 30 empresas e un parque acuático, un paseo fluvial, un parque botánico, un xardín botánico e un río e un aula da natureza. Máis temas. Como xa rematábamos o ano, lembren que a Coruña vai a ser unha das 11 sedes españolas do Mundial de Fútbol do ano 2030 e o que conleva é que Cerceda, en concreto as instalacións deportivas do Roxo, vayan a acoller adestramentos de seleccións a nivel mundial. Todas aquelas instalacións que se ofertaron, entre elas foi elexida a de Cerceda, xunto con Ferrol, Betanzos ou Ordes. Serán base de adestramentos de equipos de seleccións a nivel mundial. Por tanto, teremos a oportunidade aquí en Cerceda de disfrutar delas. Outra noticia que rematábamos o ano, en este caso a Real Academia Galega, anunciou quen vai a recibir a homenaxe como parte do Día das Letras Galegas do próximo ano, que seguirá sendo, como sempre, o 17 de maio, en este caso de 2025. Adicarase ás cantareiras e á poesía popular oral. A homenaxe estará personificado en 6 mulleres galegas creadoras e transmisoras da arte e da beleza, entre elas 2 de Cerceda, Adolfina e Rosa Casas Rama. Tamén estará Eva Castiñeira de Muxía, as pandereteiras de Mens, Prudencia Garrido a Meigende, Asunción Garrido a Meigende e tamén Manuela Lema Villar de Malpica de Bergantiños.
A Adolfina e Rosa Casás, dúas mulleres que naceron na vila de Igresa, en Cerceda, son tía e sobriña e recibirán este merecido recoñecemento pola súa contribución á cultura galega, transmitindo unha tradición centenaria a través da súa música. Ademais, podemos contar con moito material para lembrar a súa obra, como a que difundiu o seu neto, Ricardo Casás, de algunhas das 32 grabacións de Adolfina e de Rosa que recolleu e transcribiu Dorothy Subar, a musicóloga que percorreu Galicia a finais dos anos 70. Estas grabacións están disponibles no Museo do Pobo Galego para que calquera persoa poda escoitalas se está interesada. Tamén nas últimas semanas do ano se instalou un radar pedagóxico na tablilla, un radar pedagóxico que é un dispositivo diseñado para amosar a velocidade dos vehículos en tempo real, co obxectivo de concienciar os condutores sobre o seu comportamento e fomentar unha condución máis segura. Xa están instalados na recta da tablilla, un dos puntos de maior peligrosidade da contorna. É unha actuación que se produxo semanas despois da reunión que mantiveron os alcaldes de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, e de Tordolla, Antonio Liñares, Antonio Pereiro, para, en este caso, que estas dúas localidades se reuniran coa subdelegada do Goberno, María Rivas, e aí amosaron a súa preocupación poñendo máis de persoas profesionais a posta en marcha desta medida para concienciar e reducir a siniestrabilidade da zona. A próxima semana, o día 8 de xaneiro, vai a comenzar as clases de costura da Silva. Xa pechou o plazo, pero se alguén está interesado, aínda podería sumarse. Van a ser os luns e os mércores polas tardes de 3:30 a 5:30 na antigua Escola Unitaria da Silva. En este caso o precio é de 12 euros para os menores de 12 anos e de 17 euros para os maiores de 12 anos. Este mes, os días 20, 21 e 22, se pode pasar a ITV de Turismos aquí en Cerceda. Estarán a unidade móvil da empresa Supervisión e Control ubicados nos aparcamentos superiores do Parque Acuático. A cita previa poden pedila no 981 92 80 80 ou na web www.ictv.com. Se trata da ITV de Turismos. 20, 21 e 22 de xaneiro se pode pasar aquí en Cerceda. O Concello de Cerceda ten en funcionamento unha canle de comunicación mediante a aplicación WhatsApp. Xa leva en funcionamento prácticamente un mes con moito éxito de anotacións e de comunicacións, porque a través da aplicación WhatsApp o Concello de Cerceda informa aos veciños sobre eventos, noticias de interese municipal, etc. É unidireccional, só sirve para recibir información do Concello. Como poden darse de alta? Pois ben, poden escanear un código QR que atoparán na páxina web do Concello de Cerceda ou nas súas redes sociais, ou poden instalar, ou mellor dito, en este caso, poden agregar na súa axenda do teléfono ou móvil, o teléfono 609 43 10 78, e a partir de aí enviar unha palabra alta a ese número, alta, para que lle chegue unha mensaxe de benvida confirmando o alta no servicio. A partir de aí xa recibirían as noticias a través de WhatsApp que o Concello, en este caso, dirixe aos veciños. Se queren solicitalo, este servicio xa está funcionando con normalidade. Tamén estamos nos últimos días para anotarse o programa de termalismo do Inserso, que sabemos que hai veciños que o aproveitan. O Inserso ten aberto o plazo para solicitar as plazas para a primeira quenda, que vai de febreiro a agosto. O plazo remata o día 9 de xaneiro e están a tempo a solicitar praza. Se queren para o segundo turno, que sería de agosto a decembro, sería o plazo ata o 15 de maio. Poden dirixirse, xa recibiron as súas cartas no domicilio, todas aquelas persoas susceptibles de poder ir ao termalismo do Inserso. Agora, se queren solicitala, poden facelo, se queren, a través dos servicios sociais do Concello de Cerceda. Están na terceira planta do Concello, poden achegarse aí polas mañáns ou pedir cita previa no teléfono 981 68 60 68. En canto ao tempo, recordar que para a xornada de mañán, a partir do venres, como decíamos ao principio, xa hai un cambio de tempo. Entra xa influencia de borrascas atlánticas
e con frontes asociadas que xa entrarán dende hoxe e así a partir de mañán con posibilidade de precipitacións, que vai a ser alta en xeral. Serán máis precipitacións e chuvia máis intensa canto máis preto do Atlántico. As temperaturas sufrirán ascensos, pasarán xa a ser temperaturas suaves. Pois co tempo rematamos o informativo neste primeiro informativo do ano. Nada máis, gracias pola súa compañía. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes. Adeus.